Bos días a todos e a todas. Imos a comenzar hoxe a falar de unha temática que resulta, polo menos dende a miña perspectiva, do máis interesante, que non é outra que a cidade. Coñecer cales son as súas funcións e cal é a súa estrutura. A primeira cuestión que temos que plantexarnos, como acostumamos a facer, é reflexionar un pouco sobre a definición, sobre que significa cidade, ou o que é o mesmo, de que falamos cando falamos de cidades. O primeiro, ou vinculado con esta cuestión, temos unha segunda cuestión, que é facer unha diferenciación entre o que denominamos espazo urbano e o que denominamos cidade no sentido estricto. Cando falamos de espazo urbano, facemos referencia a unha porción de territorio que ten unhas características concretas. A primeira delas, creo que a ninguén se lle escapa, é o nivel de densidade, a cantidade de xente que vive nunha porción de territorio determinada. Por que digo isto? Porque claramente nos espazos urbanos todos temos que ter moi claro que a poboación aparece concentrada, que as densidades de poboación son elevadas, hasta o extremo de falar de densidades por riba dos 150 habitantes por quilómetro cuadrado, o cal é unha cifra variable. Hai territorios donde a densidade se queda neste volumen, que, insisto, xa é un volumen bastante elevado, e outros, como por exemplo Hong Kong, donde as densidades acadan niveles moi superiores, ata chegar aos 4.000 habitantes por quilómetro cuadrado. En segundo lugar, vinculado con esta cuestión, tamén temos que facer referencia a cales son as actividades económicas que se desenvolven nestas porcións do territorio. Isto que quere decir? Que os espazos urbanos vanse a caracterizar fundamentalmente por desenvolver actividades económicas vinculadas ao sector secundario e especialmente ao sector terciario, ou o que é o mesmo. Os espacios urbanos van a ser aqueles territorios donde a maior parte da poboación dedíquese a actividades vinculadas ca industria ou cos servizos. Ademais, por último, e isto é unha cuestión clave, temos que ser conscientes que o espazo urbano pode aglutinar a máis de unha cidade. Por exemplo, aquí en Galicia falamos do espacio urbano como ou falamos de un espacio urbano que existe na franxa litoral da nosa comunidade autónoma. É a Galiza litoral, que comprendería ese espazo que vai dende Coruña ao norte cara a Tui no sur, e que é claramente urbano e concentra no seu interior a un montón de cidades diferentes. A propia Coruña, Ferrol, Compostela, Vilagarcía, Pontevedra, Vigo, todas elas cidades aparecen englobadas ou enmarcadas dentro dun espacio urbano máis grande. Isto a nivel global aínda é máis evidente noutros territorios, como pode ser o norleste dos Estados Unidos, donde temos unha franxa moi urbanizada, un espazo moi urbanizado que podería ir dende Boston ata moito máis ao sur, Washington DC, ou incluso un pouquiño máis abaixo. Fronte ao concepto de espazo urbano, temos que facer referencia tamén ao que é o concepto de cidade. Cando falamos de cidade, falamos dunha localidade, dun punto concreto neste territorio que se atopa dentro do espazo urbano e que presenta unhas características concretas. Por suposto, o elevado número de habitantes e unha elevada densidade de poboación, tamén o predominio das actividades do sector secundario e do sector terciario, pero por último, isto é o fundamental, que teña unha consideración administrativa de cidade, ou o que é o mismo, que o resto dos cidadáns
as recoñezan como tal. Vou intentar poñer un exemplo sobre isto. Nós podemos falar de un espacio urbano na periferia de Coruña, Arteixo, formaría parte ou claramente entraría dentro deste modelo de espazo urbano, ou Carral, ou Cambre, ou incluso Oleiros. Porén, cando nós facemos referencia a cidades, cóstanos moitísimo traballo ver a estos puntos do territorio, a Arteixo, a Cambre, a Oleiros como cidades, pero claramente recoñecemos en Coruña unha cidade. Isto é o que quería manifestar con anterioridade de que teña ese estatuto de cidade, que sexa recoñecido polos cidadáns como cidade. De feito, ao longo do tempo foron moito as discusións vinculadas ca definición do que era a cidade e o que non. Ás veces recúrrese a un número determinado de persoas que viven aí. Cal é o problema desta definición? O contexto global donde se insire este espacio. Por exemplo, en España, a nivel xeral, fálase de que un territorio é unha cidade cando ten máis de 10.000 habitantes. Pero claro, a realidade territorial e a distribución da poboación sobre o espazo no conxunto de España presenta matices cando nos achegamos ou poñemos o zoom, por exemplo, sobre Galicia. Polo tanto, en Galicia, tradicionalmente, acostúmase a definir cidade ou definir como urbano aquel espazo que concentra máis de 3.000 habitantes. Por outro lado, se nós nos vamos a territorios moito máis poboados, como pode ser China, vemos como o umbral para ser considerado cidade incrementase moitísimo, ata chegar aos 50.000 habitantes. Pero en todos estos casos, nos podemos buscar problemas nos límites. Quero decir, que pasa en China con 40.999 habitantes, un territorio xa non é cidade? En España con 9.999 habitantes xa non é cidade? Este é o problema. Polo tanto, curiosamente, o actual ministro de Universidades de España, que é Manuel Castells, que é un dos sociólogos máis famosos e reputados do mundo, que ten traballado moito sobre o concepto urbano e sobre as redes urbanas, fai unha definición que nos pode parecer de perogrullo, pero é fundamental. E di que cidade é todo aquelo que os seus habitantes, que o ser humano considera como cidade. Ou o que é o mesmo. As cidades son construcións sociais e, polo tanto, só serán cidades o que nós, cidadáns, consideramos como tal. As funcións da cidade. Cando falamos das funcións da cidade, o primeiro que temos que ter claro é a función residencial. É dicir, nas cidades vive xente. Esta é a súa función básica. Por que existen as cidades? Para que existen as cidades? Pois para que un montón de persoas vivan nelas. De aí que definamos a esta función como función residencial. Pero hai máis funcións que se desenvolven nas cidades. Por exemplo, a función comercial. As cidades son espacios de intercambios comerciais. Vamos alí a comprar e vamos ás cidades a vender. Nós non vamos a comprar o traxe para a cena de Cou pois non sei, a Momán, ou non vamos a Mourela, non, vamos a Coruña, vamos a Ferrol, ou incluso a xente da periferia de As Pontes acude ás Pontes a comprar, porque as funcións comerciais son básicas e son un dos elementos definidores do que son as cidades. Xunto que a función comercial tamén temos a función industrial, polo menos durante moitísimo tempo foi en paralelo o crecemento das cidades e o incremento do nivel da industrialización. Non é ata a última fase do proceso industrializador, ata a terceira revolución industrial, cando estas funcións industriais van a empezar a expandirse polo territorio. O cal tamén vai a levar implícito que
o proceso de urbanización empece a difuminarse tamén polo territorio en forma de mancha de aceite. Unha terceira ou unha cuarta función vai a ser a función política administrativa. As cidades deben ser vistas tamén como espacios de poder. Que quere dicir isto? Que as cidades son espacios onde se toman decisións e estas decisións tomadas nas cidades van a afectar ao conxunto do territorio. Quero dicir, en España as nosas leyes emanan de un lugar que é o Parlamento e este Parlamento aparece localizado nun punto que é Madrid. O mismo acontece cas comunidades autónomas. Os parlamentos das distintas comunidades autónomas aparecen emplazados en cidades. Isto convirte as cidades como espacios de poder. Pero tamén a menor escala observamos o mesmo. Cando pensamos no Concello das Pontes, vemos que hai espacios eminentemente urbanos, pero tamén hai territorios dentro do Concello das Pontes que poden ser definidos claramente como rurais. As actividades que se poden desenvolver ou non dentro destes espacios rurais das Pontes son determinadas polas decisións que se toman dentro da zona urbana, porque é ali onde se localiza a Casa do Concello, donde se toman as decisións que afectan ao conxunto do territorio municipal. Por suposto, as cidades tamén son espacios de cultura. Nas cidades concéntranse os museos, ás cidades acudimos a ver concertos, ás cidades acudimos a ver conferencias, charlas, é onde están as universidades máis prestixiosas. O mesmo acontece ca función turística. As cidades teñen capacidade para atraer turistas. Se nós nos plantexamos agora a onde te gustaría ir cando acabe o confinamento, a que espacios te gustaría ir, moitos de nós, ao pensar no mundo, pensaríamos en cidades. Pensaríamos, eu quero ir a Nueva York, eu quero ir a Miami, eu quero ir a Shanghai, quero ir a Tokio, quero ir a Pekín. De acordo? Cóstanos moitísimo máis traballo buscar territorios máis pequenos porque, entre outras cuestións, non entran no noso ideario. Cando nós pensamos nas persoas que veñen de fora ao territorio español para facer turismo, sabemos que estas persoas veñen atraídas pola maxia ou polo encanto que teñen espazos como Barcelona, como ten Valencia, como ten Sevilla, como ten Madrid. Poucas persoas veñen ou acuden dende Alemania para ir, pois non sei, a Capela ou para ir a Neda, por exemplo. Por último, temos a función relixiosa, xa que moitas cidades son espazos tamén de peregrinación, a donde acuden múltiples persoas con esta intención. Pensade en Santiago de Compostela, pensade en Roma, pensade en Xerusalén, pensade na Meca, pensade nos grandes espacios ou polos de atracción de persoas vinculadas ca religión. Entón, esta función relixiosa tamén vai a ser moi importante, moi destacada cando falemos das cidades.